Moitas denuncias son falsas, outra mentira como unha casa. A Corte Xeneral do Poder Xudicial dinos que o 0,0084 das denuncias que se presentan e que son recorridas por parte dos denunciados se ganan. É dicir, isto de que as denuncias, que as mulleres denuncian en falsa acusación, é mentira, non o digo eu, dinos datos. Vale, que a violencia de xénero é un problema raro, que pasa en poucos sitios, que é algo moi puntual, que é algo moi condensado en espazos, pois estos rurais, un desenvolvidos, pobres, de baixos estudos. Mentira. É un problema global, moi común. Organizacións como a ONU, entre outras moitas, vannos a decir que a forma de violencia máis recorrente contra as mulleres en todo o mundo é a violencia de xénero. A máis recorrente. E aquí aínda bueno. Pero é que hai sitios do planeta no que ti podes escoller e matar a túa filla ou a túa irmán porque a violaron. Por que a violaron a ela? E ti tela que matar para preservar o honor familiar, por exemplo. Está dentro dos ordenamentos xurídicos, chamase crimen de honor. Aquí en este país, hasta non fai moito tempo, hasta casi finais de siglo, si a ti te violaban, había unha cousa que se chamaba o perdón da ofendida, que era se ti te casabas ca persona que te violou, pois bueno, ora paz e despois gloria. Xa non pasaba nada, non? Xa non había sido violada. É dicir, o Estado perpetuaba a violencia. A violencia psicolóxica non é tan grave como a física, e antes ala, non habría violencia física sin violencia psicolóxica, xo explicou antes Antía. Para que nós poidamos aceptar un golpe e non escapar correndo, primeiro xa estamos previamente anuladas a través da violencia patrimonial, da violencia económica, da violencia psicolóxica, etcétera, etcétera.